Temos que dicir que ese pacto a coruñesa, que para nós era realmente, esperemos que siga sendo unha guía de realmente como diferentes formacións poden convivir en diferentes formatos en beneficio da cidade, bueno, pois está pasando, non está pasando as súas mellores horas. Vale, votamos en falta de interlocución coa alcaldía. Temos que lembrar que Xulio Ferreiro, a 9 días da investidura, xa convidou a portavoz socialista á alcaldía realmente para iniciar roldas de comunicación con todos os grupos municipais. Nós aínda non tivemos unha interlocución directa coa alcaldía, non sabemos o que pensa, non saberá a alcaldesa o que pensa de nós, vemos diferentes liñas realmente dentro do grupo de goberno, vemos realmente, bueno, pois que hai unha estrategia de invisibilización e de falta de recoñecemento do traballo da Marea Atlántica, tanto do traballo pasado como do traballo presente, das propostas que se poñen en riba da mesa. Eu sospeito que é realmente, bueno, pois para de alguma maneira capitalizar, patrimonializar e invisibilizar a súa propia inacción ou falta de audacia política no labor que teñen encomendado, que é de goberno. E bueno, van xa máis de 100 días de mandato, creo que ese período de gracia onde vai que acabou, e seguimos vendo, bueno, pois un goberno que está parado, un goberno con moitos actos de representación e moita foto, pero con pouca capacidade de decisión, un goberno pois sectario que lle restringe dereitos aos partidos que están na oposición e que ten dificultade, malia esa marca que quixeron establecer de diálogo e de acordos, pois que ten dificultade, non, realmente para chegar a consensos. É unha cuestión que nos preocupa, entendemos que estamos a tempo realmente de mellorar todas estas circunstancias e poñemos, dende logo, a nosa máxima disposición para reconducir a situación.